Para que nun territorio naza unha lingua diferente doutras linguas da mesma familia, os falantes teñen que transformar a fala anterior de maneira uniforme entre eles e de maneira distinta a outros pobos. Unha das pautas que distinguen o galego é que as consoantes dobres latinas nós simplificámolas, mentres o castelán e en parte tamén o catalán palatalízanas. Así, annum deu en galego ano e en castelán año. E somnum e cannan deron sono e cana, pero en castelán sueño e caña. Por iso, de San Ioannis nós temos Seoane, Seivane e Anes ou Llanes, pero os casteláns teñen Yáñez. É unha cousa parecida ao que acontece en inglés, que escribe tennis pero pronuncia tenis. Co dobre L pasou o mesmo. De caballum saíu en galego cabalo cun l simple e en castelán caballo, que aínda que se escribe igual que en latín é unha consoante palatal. Os cataláns din cavall. Por iso hai esta diferenza entre Fornelos e o castelán Hornillos, entre o galego Portela e o castelán Portilla, entre Vilanova e Villanueva, entre Compostela e Compostilla, que está en León. E por iso o que en galego son galiñas, galos e polos, en castelán son gallinas, gallos e pollos. Esta diferenza entre galego e castelán é importante porque afecta ao noso nome como pobo e ao nome da nosa terra. Do latín galaecum, con dobre L, saíu o noso galego, o castelán gallego e o catalán gallec. E mentres do latín medieval Galicia, o galego medieval fixo Galicia, Galicia, Galiza e Galicia, o castelán fixo Gallicia, Gallicia, Galliza e Gallicia. A forma Gallicia con elle e con zeta aínda a usaban os reis católicos. Se nas dúas linguas había formas con zeta, non é o zeta, senón o l o que fai galego o topónimo. Esa é a diferenza entre ela e ella, entre vila e villa. O curioso é que no caso do noso topónimo maior, o castelán abandonou as súas formas propias con elle e acabou adoptando as formas galegas con l, que probablemente oía aos galegos que traballaban en Madrid, e finalmente quedou coa forma maioritaria Galicia. Pero Galicia é un galeguismo no castelán, porque o L simple é a marca de fábrica que vemos en aquela, bola e ola, fronte ao castelán, aquella, bolla e olla. Ben falado! Haina nos prados e cómena as vacas. A erva. Mas como sabes? Xa ven, as palabras que en latín teñen dobre N ou dobre L, como canna e caballum, en galego non teñen máis que un. Nós dicimos cana, cabalo. Pero noutras linguas igualmente fillas do latín como a nosa é diferente. O italiano conserva as dúas consoantes e así di canna, cavallo. Pero o catalán co dobre L ten unha evolución peculiar. Nas palabras que están na lingua dende hai moito tempo, é dicir, as palabras patrimoniais, palataliza igual que o castelán, e así di gallec, caball. Pero as palabras que entraron recentemente na lingua, é dicir, os cultismos, aí conserva o dobre L latino. E para non pronuncialo lle, o que fai é poñer un punto no medio para que a xente o lea ben. Intelligent, collegi. Ollo, porque esta característica dáse no catalán, dáse no francés, dáse no inglés, dáse no alemán. Os dobres Ls latinos nos cultismos, estas linguas consérvano, nós non, por iso temos que estar atentos. O contraste é algo que nos axuda a coñecernos mellor. Dedicarémoslle outro programa a este asunto. Abur.